Cambados presenta un recurso contra a decisión de Portos de Galicia de non renovar a concesión do Salón Peña. No goberno local insisten que darán a batalla para que as actividades que se veñen desenvolvendo neste espazo poidan seguir celebrándose ali. No Concello defenden que a denegación da renovación por parte do ente autonómico é injusta porque non lle dá dereito o executivo local a defenderse. Que tal, saúdos? Dende o Concello din que esgotarán todas as vías posibles para que Peña manteña a actividade. En menos dun minuto ampliamos. Primeiro titulares. O PP de Vilagarcía continuará loitando para manter o cuartel da Garda Civil na cidade. Os populares recollerán sinaturas para que o Ministerio do Interior mude a súa decisión de trasladalo a Cambados. A Xustiza declara oficialmente falecida a María José Arcos. A moza desapareceu no 96 en Corrubedo, onde se atopou o seu coche. Sen consultas polas tardes e con listas de agarda de ata un mes no Centro de Saúde de Cambados. O Concello ameaza con novas movilizacións en defensa da sanidade. A Deputación de Pontevedra pon en marcha a licitación das obras para reparar a pousada de Ribadumia. O edificio leva construído case 8 anos sen ningún tipo de actividade e con diversos danos. O alcalde de Ribeira asume a presidencia de Arousa Norte durante este ano. Collo relevo o alcalde de Boiro, Xosé Ramón Romero. Viamos ao comezo das novas. O Concello de Cambados presentou hoxe o primeiro recurso contra a decisión de Portos de Galicia de non renovar a concesión do Salón Peña. No goberno local insisten en que darán a batalla para que as actividades que se viñan desenvolvendo neste espazo poidan seguir celebrándose ali. No Concello defenden que a denegación da renovación por parte do ente autonómico é injusta porque non lle dá dereito o executivo local a defenderse. Hoxe hai un mes dende que o Concello de Cambados chegou a notificación de Portos anunciando que non se ia renovar a concesión do Salón Peña, así que hoxe o goberno local presentou o primeiro recurso de alzada contra esa decisión do organismo autonómico. No Concello entenden que o espazo forma parte do patrimonio da vila e que é un lugar imprescindible para a multitude de actividades socioculturais máis alá daquelas vinculadas co mar. A denegación por parte de Portos de Galicia da renovación é injusta no sentido de que non nos dá dereito a defendernos contra esas denuncias. Si é certo que na concesión establece que en caso de que haya unha sanción grave por Portos de Galicia, conforme non fagamos os usos correctos que temos que facer no Salón Peña, non poden eles cancelarnos a renovación da concesión. O Concello xa solicitou unha nova concesión cos mesmos usos que se contemplaban na anterior. Pola de agora, o goberno local non recibiu ningunha resposta por parte de Portos. O concelleiro di que esgotarán todas as vías posibles para que Peña manteña a actividade. Se fai falla, dentro dun mes iremos a vía contencioso administrativo contra Portos de Galicia porque entendemos que temos razón non é xusta esa non renovación da concesión e temos dereito a que se renove esa concesión por parte de Portos de Galicia ou Concello de Cambados. As relacións entre Portos de Galicia e o Concello cambadés semellan máis cordiais no proxecto de renovación da Praza de Abastos. O ente autonómico ten que rematar o plan especial para que o goberno local poida iniciar os trámites desas obras. Na reunión nos trasladaron que nun par de meses que terían redactado, que sería un corto prazo para tramitalo. Nós queremos ver esa luz ao final do túnel para poder facer a tramitación administrativa. Queremos que dependa só de nós para poder aprobalo e aí xa podemos garantizar os prazos, mentres que non dependa de nós e dependa de outras administracións non podemos garantizar prazos a nadie, nin o Ministerio de Fomento, nin a Xunta de Galicia, polo tanto para o tema da financiación, polo tanto esperamos que respondan rápido e que nos entreguen esa documentación. Segundo os cálculos do goberno cambadés, a remodelación do mercado podería arrancar no 2021. Entre tanto, a Xunta de Goberno local acaba de aprobar a renovación da titularidade e as concesións dos postos desa Praza de Abastos, uns trámites que levaban anos pendentes e que se traducen en que os prazeiros a partir de agora gozarán de todas as garantías legais. Máis asuntos. O Partido Popular de Vilagarcía continuará loitando por manter o cuartel da Garda Civil na cidade. Os populares sairán ás rúas a recoller sinaturas para intentar que o Ministerio do Interior mude a súa decisión de trasladalo a Cambados. Tanto a formación como moitos veciños consideran que a localidade estará máis segura coa presenza da Benemérita. O Ministerio de Interior anunciou en decembro a súa intención de unificar os cuartéis de Cambados e Vilagarcía. Con esta medida, o Corpo Vilagarcián trasladarase ao novo cuartel da Mercé de Cambados, unha decisión que non gustou ao Partido Popular da capital do Salnés. Os populares levaron a pleno unha moción para manter a Benemérita na vila que non prosperou. Agora a formación que lidera Alfonso Gallegos sairá ás rúas para recoller firmas buscando un apoio contra este traslado. Son moitos os vilagarciáns que mostran o seu apoio. Pois non me parece moi ben, porque penso que aquí tamén é necesario. Aquí, cando temos unha cousa, está institucionalizado, a Guardia Civil estuvo toda a vida en Vilagarcía, toda a vida. A mí me dá igual que vayan pola que estén aquí. Que vou opinar? Que non me parece ben, pero
A mí non me parece moi ben porque claro, queda sin servicio aquí, me imagino. Pois non me parece ben, a verdade que non. Bueno, a mí eso me parece mal. Hombre, se está mellor ali, que aquí se non lle dan os terrenos e non edifican, tendrán que ir para algún sitio. Eu me parece que está ben, pero tampouco quedan tan lexos. É unha zona bastante estratégica para moverse pola parte de lá. En dito pleno, os populares recordaron ao goberno local que a criminalidade non deixa de aumentar en Vilagarcía. Os vilagarcías enquisados tamén consideran que a vila estaría máis segura mantendo a Garda Civil. Estamos ben, que estamos protegidos, pero eu sempre pregunto por que se temos algo non lo teñen que quitar, que non votamos, nada máis. Ahora que veñen as órdenes de arriba, manda quen manda. Home, supoño, porque se pasa calquer cousa é o mecho que se ver aquí. Porque de aquí a Cambados hai 7 kilómetros. Bueno, mellor era coa Guardia Civil e coa Policía, non? Sentiríamonos moito máis protegidos. Tampouco Cambados está moi lexos, non? En caso de pasar algo. Eu creo que non, moito non vai a afectar, o único os que viven aquí os guardias civiles, pero a nós non creo, temos a Policía Nacional e temos a local, e de Cambados aquí chegar un momentiño, non? Me imagino que seguiría estando aquí, seguiría estando mellor protexida, digamos. A pesar do traslado, dende o Ministerio de Interior anunciaron que a Garda Civil reforzará a súa presenza en Vilagarcía no ámbito das súas competencias, servizos fiscais e de fronteiras. A seguridade cidadá manterase nas mans da Policía Nacional e da Policía Local. Cambiamos de asunto. 24 anos despois da súa desaparición, a lei declara oficialmente falecida a María José Arcos. A familia viuse obrigada a solicitar a declaración do falecemento para poder resolver a herdanza da súa nai. Aínda así, manteñen viva a esperanza de que algún día se resolva o caso. Hai agora un ano, a familia de María José Arcos solicitaba no xulgado a declaración oficial do seu falecemento. Facíano non por convencemento, senón obrigados pola burocracia para poder resolver a herdanza da súa nai. Agora a xustiza vén de resolver o expediente, fixando o falecemento oficial en 2007. A familia non entende os criterios para determinar esta data en lugar de 1996, fecha da súa desaparición. Foi o 15 de agosto cando María José saiu da súa casa en Santiago para pasar unha xornada na praia e nunca volveu. O seu coche aparecía no faro de Corrubedo, pechado e coa documentación ao bolso no seu interior. Ningunha pegada, nin sequera da súa propietaria. Dende entón, nada se soubo da moza que tiña entón 35 anos, aínda que a familia sempre dirixiu as súas sospeitas cara a un amigo co que quedara en verse aquela tarde, Ramiro Villaverde. En 2011, o caso deu un xiro coa súa detención. Tras varios rexistros en fincas da súa propiedade, quedou en liberdade pola falla de probas concluíntes e a causa foi novamente arquivada. Malia que a investigación permanece dende entón en punto morto, o caso non está pechado, polo que os familiares manteñen aínda a esperanza de coñecer algún día o que lle aconteceu a María José. A declaración oficial do falecemento non afecta ao desenvolvemento da investigación, posto que se trata dun mero trámite para resolver a liquidación de bens. E a Garda Civil de Noia investigou e identificou a un madrileño como presunto autor dun delito de estafa. Unha denuncia presentada por un veciño de Rois nas propias dependencias policiais levou os axentes a iniciar a investigación. Ao parecer, buscara un vehículo nun coñecido portal de internet dedicado á compra-venda. O presunto estafador pediulle por adiantado uns 2.500 euros en concepto de garantía que a vítima ingresou nunha conta bancaria. Aos poucos días recibiu un correo electrónico no que supostamente unha empresa de transportes que traía o coche lle reclamaba o pago da cantidade restante do prezo de venda acordado para poder continuar co traslado do vehículo. Foi nese momento cando a vítima se decatou de que puidera tratarse dun engano e intentou sen éxito poñerse en contacto co vendedor. Ao non conseguilo, decidiu acudir á Garda Civil, cuxo equipo especializado en estafas telemáticas acabou iniciando esta investigación. Efectivos de salvamento marítimo realizaron a evacuación dun mariñeiro que viaxaba a bordo do buque Lowell's Amstel. Trátase dun home de 37 anos de nacionalidade india que formaba parte da tripulación deste barco. O rescate producíase a unhas 30 millas náuticas oeste do faro Corrubedo. O Elimer trasladou o mariñeiro ata o aeroporto de Santiago e dende alí foi derivado ata o complexo hospitalario da capital galega. O operativo de evacuación foi coordinado co Centro de Salvamento Marítimo de Fisterra, dependente do Ministerio de Fomento. Os problemas non cesan no Centro de Saúde de Cambados. Para unha consulta médica, os doentes teñen que agardar case un mes. A falta de médicos, hai que sumar tamén que os Sergas mantén pechadas as consultas en quenda de tarde. No Concello ameazan con novas movilizacións para garantir aos veciños unha atención sanitaria digna.
As deficiencias na atención primaria no Centro de Saúde de Cambados resístense a marchar no 2020. As listaxes de agarda non paran de medrar. Hai casos nos que se contabiliza ata un mes de espera. A falta de doutores e de sustitutos hai que sumar que o ambulatorio continúa pechado polas tardes. O Sergas comunicounos que a idea era que a partir de finais de outubro pois se repusera outra vez as consultas de tarde. Non foi así. Antes do Nadal, estou falando de comezos do mes de decembro, díxosenos que a volta das vacacións sí que comezaría a haber esas consultas de tarde. En fin, xa non sabemos a que aternos. No Sergas xustifícanse alegando problemas de persoal, argumento que non acaba de convencer o tenente de alcalde. Esta mesma mañán chamei a xerencia do Sergas para pedir explicacións porque non se daban aberto as consultas de tarde. Bueno, espero unha resposta pois o máis asiña posible, pero a verdade é que non son optimista, porque dixe unha cousa, van pasando os meses e non se cumpre. Cordal advirte de que o Concello seguirá presionando para mellorar a atención primaria na localidade, di que non vale máis excusas por parte da Xunta e que os cambadeses, como calquera outro galego, merece ser atendido con dignidade. Ameazan con novas accións reivindicativas. Si dende logo non se nos dá unha solución a mellor brevidade posible, pois teremos que retomar outra vez esa campaña de movilizacións. É algo que temos en riba da mesa, nunca se aparcou, e se hai que facelo, pois dende logo nós temos que estar ao lado da cidadanía. A cidadanía venme aquí a preguntar e evidentemente eu transmito e tendes que de alguna maneira expresarlle o seu malestar tamén aos Sergas mediante a presentación de follas de reclamación e as outras vías, digamos, administrativas que ten a súa disposición a cidadanía. Ademais de movilizacións e unha recollida de sinaturas, o asunto xa foi abordado no Parlamento galego en varias ocasións a través de varias preguntas dos grupos da oposición. A Deputación de Pontevedra pon en marcha a licitación das obras para reparar a pousada de Ribadumia. Tras case 8 anos dende a súa construción e sen que se lle dera ningún tipo de uso, as instalacións presentan elementos rotos ou avariados tanto no interior como no exterior do inmoble. O contrato ten un orzamento de máis de 146.000 euros e conta cun prazo máximo de execución de 2 meses dende o inicio dos traballos. Tarefas de impermeabilización, revisión das cubertas, actuacións en carpinterías e revestimentos e a sustitución de elementos danados son algunhas das cuestións que aparecen na listaxe de actuacións pendentes. As obras son necesarias para que poida comezar a explotación da pousada concedida á empresa Otusa. O alcalde de Ribeira proporá ao resto dos grupos a revogación do acordo plenario que rexeitou o convenio con Augas de Galicia para asumir a xestión da Edar de Couso. Faino despois de que a Xunta lle confirmase que lle cobrará o custo íntegro da depuración a partir do 1 de febreiro. A reunión con responsables da Consellería de Augas de Galicia non fixo máis que confirmar o que xa advertira o alcalde no pleno de decembro. O custo de depuración en mans da Xunta sairá máis cara que se a xestionase directamente o Concello. As estimacións iniciais apuntan a un gasto mensual de 140.000 euros que deberán asumir os ribeirenses vía taxa ou mediante o pago de outros impostos. A Xunta de Galicia, agora por recibir esa obra do Estado, vai a ter que pagar un IVA que é unha cantidad evidentemente importantísima. E a Xunta de Galicia leva pagando o mantenimiento dos coletores e da depuradora desde, creo que, fai ano e medio unha vez que se acabou a explotación en probas. Que dixo a Xunta de Galicia onte? Señores, a partir do 1 de febreiro, ustedes sí ou sí van a pagar o coste que a esta administración, é dicir, a Xunta, nos salgan os coletores e nos salga a depuración de coste. Polos medios que en dereito procedan. O alcalde atribúe esta situación á irresponsabilidade dos grupos políticos que votaron en contra do acordo para que o Concello asumise a xestión das depuradoras de Couso e Corrubedo, así como da rede de colectores. Ao non ser así, plantéxanse importantes problemas técnicos, posto que ata 3 empresas diferentes poderían levar o control do mesmo sistema. Ademais das complicacións técnicas, Ruiz destaca as negativas consecuencias económicas para o peto dos consumidores, que mesmo podería penalizar a algúns contribuintes dependendo da parroquia na que vivan. La única fórmula que yo tengo para cobrar los coletores es mediante la tasa de alcantarillado, con lo cual los de Corrubedo pagarían por su depuración y por la tasa de alcantarillado de los coletores de Ribeira, porque no puedo dividir, es coste total del servicio. Esa es la incongruencia de lo que se aprobó.
Para intentar reverter esta difícil situación, xa lle plantexou aos grupos do BNG e do PSOE a posibilidade de revogar o acordo plenario e aprobar a recepción de Dar de Couso. Intentará negociar con todos os grupos, pero entende que tanto o Partido Barbanza Independente como Suma Ribeira xa manifestaron a súa intención de rexeitar que o Concello asuma a xestión integral da depuración. E tras paso de poderes na Mancomunidade de Arousa Norte, o alcalde de Ribeira estará á fronte da entidade ao longo de todo este ano. Collo relevo a Xosé Ramón Romero, rexedor boirense, que iniciou o seu mandato como alcalde, asumindo tamén a presidencia da Mancomunidade. O pleno celebrado esta mañá pola Mancomunidade de Arousa Norte serviu para ratificar oficialmente o traspaso de poderes. Será Ribeira, co seu alcalde Manuel Ruiz, a encargada de presidir o ente supramunicipal en 2020, tal e como establecen as bases da presidencia rotatoria cada ano. Ruiz quixo agradecer o traballo realizado polo actual alcalde de Boiro e o seu antecesor, nun ano complicado marcado polo cambio na xerencia da entidade. Eu teño que agradecer o traballo que este ano fixeron os alcaldes de Boiro, porque creo que foi un ano realmente difícil, un ano de transición, un ano no que tuvemos o cese da xerencia e, polo tanto, hubo que facer moito traballo en pouco tempo e, polo tanto, felicito esa labor e esa encomenda que levaron a cabo os alcaldes e personificou no seu alcalde actual. Durante o pleno abordáronse tamén diversos aspectos organizativos como a necesidade de mellorar a coordinación entre a Mancomunidade e os servizos técnicos dos distintos concellos. Tratáronse temas como é a coordinación do que debe ser a Mancomunidade con todos os servizos técnicos de os concellos, un engranaxe que a veces pois non funciona todo doado que debía ser, e que pensamos que aí os alcaldes pois debemos ter un papel importante na nosa propia administración local para facilitar e coordinar o que debe ser o traballo da Mancomunidade. Tamén se analizaron diversos proxectos de promoción turística no eido da náutica deportiva, o turismo de natureza e a mellora da oferta gastronómica a través dunha maior formación en hostalería. A sesión rematou coa proxección do vídeo sobre o camiño do Barbanza a Orixe, un dos principais proxectos nos que está inmersa Arousa Norte, para lograr o recoñecemento da ruta xacobea que discorre pola Bisbarra. A Deputación da Coruña e o Concello de Boiro buscan vías de colaboración para coordinar accións educativas entre as dúas administracións. Nun recente encontro entre o alcalde José Ramón Romero e a deputada provincial de Educación, Sandra González, analizaron os proxectos que se están a desenvolver nos distintos centros educativos do municipio. A concelleira de Educación, María Outeiral, que tamén participou nesa xuntanza, expuxo algunhas das propostas que está a elaborar o Concello para a mocidade. Ao remate da reunión de traballo visitaron as instalacións do Colexio de Escarabote e mantiveron un encontro coa dirección do centro. A intención da deputada provincial é seguir coa rolda de visitas a todos os centros educativos do municipio. Máis asuntos, os viñedos atópanse en parada vexetativa e o momento de facer diferentes traballos como a poda ou os cuidados do chan. Os viticultores recomendan evitar as chuvias e as xeadas a hora de podar para previr as enfermidades da madeira. Para iso tamén é importante desinfectar as ferramentas. Despois da época da vendima, os viñedos van perdendo pouco a pouco a vexetación ata entrar na fase de parada vexetativa, unha etapa que dura dende outubro ata os primeiros brotes de marzo. Nesta época, os viticultores realizan tarefas de poda e cuidado do chan. Xa empezando incluso en diciembre, enero, febreiro, incluso marzo, pois dedicarlos ás podas. Entre medios pois temos arrancar cepas enfermas, análisis de suelo, replantar novas cepas, o que son xa máis ben tirando a febreiro, que son os abonados. Durante a poda é importante ter en conta as condicións climatolóxicas. Podar durante as chuvias ou as xeadas favorece o contagio de enfermedades da madeira. Ben é certo que non se debería de podar chovendo, non? Máis que nada porque os cortes recén feitos, pois con humidade, sempre as enfermedades da madeira sempre se pegan moito mellor á planta, non? Entón non sería moi recomendable podar ou con exceso de frío, con xeadas ou con humidade. Seguindo na liña de previr enfermidades, tamén é recomendable desinfectar as ferramentas á hora de facer a poda. Pero bueno, que sobre todo nos cortes grandes que teñen que facer de cepas, que nunca se olviden, e sempre o dicimos, de desinfectar a ferramenta de poda, de tela ben engrasada, co corte perfecto, se pode ser utilizar un desinfectante para eses cortes superiores a 1,5 cm, 2, pois moito mellor. Outras das tarefas a realizar nesta época son as análisis do chan.
Segundo Suso Paz, este é o mellor momento para coñecer as emendas de abonado que hai que realizar no chan. O que máis temos que realizar cada ano é o mantemento xeral do nitrógeno, fósforo e potasa e, sobre todo, o pH. O pH do suelo, sabes que en Galicia aquí os suelos son semiácidos ou ácidos, e entón temos que elevar o pH e estar en torno 6,1, 6,5. pH neutro sería 7, o cual mantelo por debaixo de 7, pero por encima de 6,1. A hora de abonar o chan tamén hai que ter en conta as condicións climatolóxicas, xa que as calizas son moi volátiles e poden ser trasladadas a outras leiras ou chegar incluso ás vivendas. O Concello de Vilagarcía colaborou economicamente na posta en marcha de 14 proxectos locais de emprendemento durante o 2019 na localidade. A suma repartida entre todos eles ascendeu a 29.244 euros, cun máximo de 2.500 por proxecto. Entre os negocios de nova creación que obtiveron axudas atópanse iniciativas de diversas ramas do sector servizos. A plataforma Stop Desafiuzamentos do Barbanza ven demostrar a súa satisfacción pola consecución do alugueiro social para unha familia da Pobra do Caramiñal sobre a que pesaba unha orde de alzamento da súa vivenda. Dende a plataforma destacan o labor realizado dende a oficina do Valedor do Pobo, o centro sociocomunitario da localidade e o abogado do oficio José Ramón Juanatei Nieto. Xa están en marcha as obras de mellora e humanización do Parque Hermanstios Mosquera de Valga. Os traballos serán financiados en base a un convenio de colaboración asinado coa Xunta e contan cun orzamento de 470.000 euros. No marco da intervención construiránse un escenario e gradas, un carril bici, unha senda peonil e acondicionarase a pista deportiva, entre outras medidas. O vindeiro sábado terá lugar ás 11:30 da mañá na Biblioteca Municipal da Cachada en Boiro unha sesión de contacontos e manualidades para os máis pequenos. As prazas son limitadas, polo que se require inscripción previa, que pode realizarse nas propias dependencias municipais. A actividade está organizada polo Concello en colaboración coa Deputación da Coruña. Os alumnos do Obradoiro de Hostalería da Lanzada ofrecerán degustacións gratuitas aos veciños do Grove. O comedor abrirase todos os últimos xoves de cada mes en quendas de 15 persoas. En 2 semanas publicarase no perfil de Facebook do Obradoiro o correo electrónico que enviar a inscripción. Carolina Durante é unha das novas incorporacións ao Atlantic Fest deste 2020. Anunciou hoxe mesmo a organización do festival, que tamén confirmou as actuacións da compositora chilena Javiera Mena e da irlandesa catalá Nuria Graham. O Atlantic, xa saben, deixa a illa e marcha para Vilagarcía, para a Praia da Concha, os días 24 e 25 de xullo. Quedan cun pouco de música da madrileña Carolina Durante. Agora mesmo estamos de volta co Pontevedras 10. Sonaría peor de lo que imaginas, pero ahora que lo pienso, no estaría mal.